O BNG xa denunciara no seu día a instalación destas letras nas rotondas de acceso á Ribeira por incumprir a normativa ou utilizar o topónimo de Turpado. Agora volven incidir nesta cuestión, posto que o Executivo está a sustituir a V por un corazón en lugar de utilizar o B tal e como obriga a normativa. Como se pode ver nas imaxenes, agora o PP está nos sorprendendo pois sembrando ribeiras de V's corazón. Claro, isto é un feito, pois a veces un xa non sabe se pensar se é que é unha burla aos cidadáns ou se é unha maneira de darnos na cara malgastando os cartos de todas e de todos pois en cousas innecesarias ou se é simplemente pois unha teimosía que ten en non cumprir ca lexislación vixente. Ademais do incumprimento da lei, os nacionalistas denuncian o despilfarro de cartos públicos que supón esta actuación, polo que solicitarán un informe detallado dos gastos e das horas de traballo investidas pola Brigada Municipal de Obras. Que isto está facendo cos cartos de todas e de todos, co cual é un mal gasto. Por eso nós imos exixir por escrito o custe de todas estas actuacións. Que nos diga canto custa andar cambiando, poñendo as uves, despois sacando as uves, facendo corazóns, colocando corazóns, cantas horas ten que dedicar a Brigada Municipal a facer estas labores, que non debía dedicarse a eso, porque a Brigada Municipal ten moito que facer no mantenemento de Ribeira. Por outra banda, volverán levar a polémica sobre a forma correta do topónimo tanto o Parlamento como o Valedor do Pobo, institucións que xa anteriormente ratificaron que Ribeira se escribe con B.